Cumpriendo con lo que me pediste en Instagram, ahí va, a ley de cambio climático y transición ecológica mastigada. A partir de 2040, ningún coche nuevo podrá emitir CO2. Isto só afectaría na fabricación de novos coches. Bótanse en falta, quizáis, algunha liña destacando que o transporte por carretera é responsable do 25% das emisións. Transporte marítimo. Medidas para a reducción paulatina de emisións co obxectivo de cero emisións directas para 2050, cando os buques ou embarcacións estean amarrados no porto. A contaminación dos barcos e buques é algo que quizáis pasa desapercibido, pero para que vos fagades unha idea, os 15 barcos máis grandes do mundo contaminan o mesmo que 750 millóns de coches. Respecto ao transporte aéreo, tampouco creades que fala moito máis. O transporte aéreo é responsable de entre o 5 a 8% das emisións a nivel global. E o único que di é que se deberían utilizar biocombustibles para unha aviación verde. Esta aviación verde realmente levaría a unha acaparamento de terras enorme para a produción destes biocombustibles. Mobilidade. As cidades con máis de 50.000 habitantes deberán habilitar unha zona de baixas emisións para 2023 e facilitar os desprazamentos a pé, en bicicleta ou outros medios de transporte activo asociándoos con hábitos de vida saudables. Esta quizáis sexa a medida máis grande, forte e útil de todo a lei respecto á mobilidade. Así, cidades como Vigo, Santiago, Pontevedra, Lugo, Ourense terán que ter unha zona de baixas emisións para dentro de 3 anos. Emisións. Neutralidade climática para 2050. É dicir, que a cantidade de gases de efecto invernadeiro que se emiten ten que ser igual ao que se absorbe. A idea non é aumentar os mecanismos de captación e absorción, senón limitar e reducir as emisións. Redución de emisións un 20% respecto ao 1990. Esta redución, aínda que ben intencionada, é totalmente insuficiente. A ONU propón e sinala que os países deben reducir as emisións un 7,6% anualmente. Esta lei propón máis ou menos unha reducción dun 3%. Iso, pasando por alto, a grande débeda de carbono que ten España. Para que vos fagades unha idea, mentres dende 1990 ata 2018 a maioría dos países da Unión Europea como Reino Unido, Alemanha ou Italia reducían as emisións entre un 15 e un 35%, España aumentou as emisións un 20%. Enerxía. O sistema eléctrico debe ser 70% renovable para 2030 e 100% renovable en 2050. Actualmente, as renovables representan o 40%. Nesta transición a renovables ten que existir un proceso de democratización. Sí que é certo que o goberno desenvolverá un novo sistema de posas, pero o sistema oligopólico do sistema enerxético fai imposible unha verdadeira democratización da enerxía. A lei non fala nada de nucleares, nin de aumento, nin de descenso. Combustibles fósiles. O novo regulamento pon fin á explotación de hidrocarburos e fracking, fractura hidráulica. Porén, as concesións que estean vixentes non serán canceladas e poderán estar activas ata 2042. Transición xusta. Estiman que se xerarán entre 250.000 e 350.000 empregos ao ano entre 2021 e 2030. A lei tamén di que se deben identificar colectivos, sectores e territorios vulnerables ao proceso de transición e que se debe fomentar actividade económica e empregabilidade especialmente en caso de peche ou reconversión das instalacións. Aínda así, nesta lei non se establecen calendarios de peche de sectores incompatibles coa transición ecolóxica. Estes calendarios son necesarios para unha xusta e real transición. Por último, esta lei non fala nin de agroecoloxía, nin de soberanía enerxética, nin de soberanía alimentaria, nin da realidade da nosa economía, destinada a decrecer se quere ser realmente sustentable, e quizáis pilar fundamental dunha transición verdadeira e xusta, tanto ecolóxica como social. É certo que esta lei é un paso moi importante. Ata o de agora, todo o que se falou de emerxencia climática foron ou promesas electorais, ou plans, ou proxectos que nunca se chegaron a cumprir. Esta é a primeira vez que se fai en España unha lei de cambio climático e transición ecolóxica. Aínda así, non é suficientemente ambiciosa nin está á altura das circunstancias. Debido á escaseza de prohibicións e sancións, esta lei parece máis unha declaración de intencións ambientais que unha norma rigurosa. E ata aquí a disección e explicación da Lei de Cambio Climático e Transición Ecolóxica.
Se vos gustou, compartidea e suscribidevos. Este mércores haberá un novo vídeo sobre mobilidade e bici.